Tomei unhas notas sobre unha cousa na que pensei moitísimo. Así como a señora do amor é feminista, non? Esta cousa xa... Pensei moito nas relacións afectivas entre homes e mulleres. Pensei eu e pensa todo o mundo. Porque vivimos nunha sociedade que renega do amor mentras o buscamos. E queremos como... Mira, eu moitas veces definino así. Había que deconstruir o amor romántico e o que fixemos foi destruir o amor. Daquela, eu tomei unhas notas que teñen que ver con amar en liberdade. E teñen que ver co patriarcado, coas relacións arquetípicas home-muller. Falo de relacións heterosexuais. Amar en liberdade. Liberdade. A liberdade implica responsabilidade. Daquela, existen uns patróns establecidos, esa cousa do amor romántico que había que deconstruir. E nos saiu mal. Hai que reiniciar. Se ti sigues os patróns establecidos, non tes que decidir, non tes que elexir. Tes que reproducir eses patróns na idea de deconstruir. Total, modificáronse as formas, non? Que a veces eu digo, vestirte no Pull&Bear non te diferencia da tua avoa, nin do teu avó, sí? Só muda esa cousa, que agora como non levo un pano á cabeza, xa parezo máis moderna. E reproducilos un pouco desde outra posta en escena. Daquela, isto conecta moito con iso que teño un vídeo por aí de a desgana, non? A desgana. Non ser moi revolucionarias, é xusto, cambiar un pouco a fachada daquelo patriarcal. A liberdade require aceptación, sí? Require esa responsabilidade e require aceptación. Daquela, se eu sigo uns patróns, non teño que responsabilizarme, non? Non teño que elexir, non teño que tomar decisións. Se eu sigo uns patróns, non teño nada que aceptar. Xa está todo aí, xa está escrito. Os mandados foron dados e cumplímolos. A aceptación da propia liberdade non é fácil. Porque require, xusto, responsabilizarse. A aceptación da propia liberdade implica a aceptación da liberdade da outra persoa. A liberdade real pasa por recoñecer que todas as persoas somos libres. Por iso que eu digo de que ti só tes o control dos teus actos e tes que aceptar que a outra persoa ten o control dos seus. E ti aquí non mandas nada. E co que decida, e como decida ser, ti acéptalo. E logo és consecuente, desde a túa liberdade. Que parece moi... Non parece moi fácil. É realmente difícil de comprender. Porque tens que facer o acto de ser libre. As relacións arquetípicas, arquetípicamente, sí, non me importa dicilo, porque precisamente como a feminista o primeiro que teño que aceptar é que hai uns roles de xénero que están aí e que se nos obriga a reproducir daquela. Arquetípicamente os homes serían evitativos e as mulleres seríamos ansiosas, e aquí nace o guión. Eles están sempre como evitando sentir, logo evitando responsabilizarse, sí? E nós estamos perseguindo e buscando ese afecto, buscando esa atención, e aí créase o guión. Onde eles nos obedecen a nós dentro do guión que se nos marcou, e que a veces é como
Isto que lle terá sentido ás vellas 1000 veces. Porque os homes non saben, os homes non poden, os homes hai que atalos en corto, os homes hai que enseñalos. É como ti agora estableces unha relación e ti tes que educar a ese home dar un pouco a forma na que ti queres que sexa cousas tan tontas como temos que vernos os mércores. Os mércores ás 7 ímonos ver porque eu non podo esperar a sábado para verte e ti tes que cumplir con isto. E daquela el, dende esa habitación, faiche a concesión de verte os mércores ás 7. Isto non é amor, porque o amor non é unha cousa que pasa os mércores ás 7. É os sábados ás 8 da tarde e o domingo de feira para ir ao viño. O amor é unha cousa que ti sintes e punto, e vives con ela. E na liberdade xa decides o que faz. É un xogo un pouco do can e o gato, sí? Ou do gato e o rato. Dá igual. O gato e o rato, que eles son o rato. Están sempre escapando e ti estar sempre traéndoos. Daquela, as dúas persoas obedecen e as dúas persoas teñen un guión. Ningunha das dúas persoas é libre. E iso non é amor. Iso é cumprir mandados e seguir o guión. Obedecer eses mandados patriarcais dentro das relacións afectivas é unha escravitude emocional. As relacións afectivas home-muller, anoteino así, son o sostén emocional do patriarcado, que permite que eles teñan atención e coidados sen responsabilizarse nen sequera de si mesmos, nin do que sinten, nin de como o sinten, e, por suposto, nunca dos coidados nosos, falo emocionais, do sostén emocional. Sí? As dúas partes, repito, son escravas, pero o sostén recae en nós, as mulleres. Empoderámonos porque nós establecemos que o mércores ás 7 é o sábado, é o domingo de feira para o viño, e que todo vai ser así, e eles ofréceno case como unha limosna emocional. Bueno, veña, vá. E daquela aquí podemos usar eses discursos xerais de que todas son iguais, é que todas te queren controlar, é que se meten en todo o que faz. Sí? Discurso xeral de que somos tóxicas, de que somos controladoras, de que tal, pero que no fondo é o que eles esperan. Que ti crees ese guión, pero dentro do establecido, para eles estar atendidos, ter acceso a coidados, a atención, a sexo, a todo iso. E ti sintas que tes o control, porque és quen vai mandando, e cada vez que che concede casi como unha limosna emocional, iso, ti dis, ves, isto funciona. E se funciona parece que é sigue o guión. A muller que ama en liberdade non racha co amor, racha coa opresión. Cando ti queres a un home ou queres libre, e non lle marcas un guión, porque ti xa abrazaches a túa liberdade e estala exercendo, e exercer a liberdade require de desobediencia, estás desobedecendo o mandado patriarcal que che di que ti tes que buscar, que te queira, que te elixa, que, ou seja, según o que, como el te ve, ese é o teu valor. Ti rachas con isto, desobedeces, para ser libre. Ofreceslle a el liberdade. Daquela, rachas ca opresión. Eu non podo soster emocionalmente todo. Eses coidados invisibles, nos emocionais, no amor, no sostén,
recae sobre nós. É a estrutura emocional do patriarcado recaendo sobre nós, nesas relacións afectivas arquetípicas, establecidas así. Que pasa? Que a muller que ama en liberdade deixa de protexer esta estrutura. É como eu son libre, eu xa non vou soster todo isto emocionalmente, e dentro dun vínculo deixa de tentar controlar o home. Non lle crea un guión, porque ela non está disposta. Ela non está disposta a seguir este guión patriarcal, no que ela ten que presupoñerlle. É que é unha merda, porque é como eles mandan, pero ti tes que presupoñerlle a súa incapacidade emocional, a súa incapacidade de coidarte, está por suposto, pero incluso de coidarse el mesmo. É moi revolucionario. Isto sería para min a muller libre, que ama en liberdade, que rompe emocionalmente con esa estrutura, e non é revolucionaria, pero non é unha muller que agrede o home. Non é unha muller que tenta manipular para traer o home ao guión. É ese tipo de resistencia pasiva. Eu quéroche e deixote libre, porque para eu ser libre teño que deixarte libre. É unha resistencia pasiva. Eu vou te coidar porque o amor é coidar, pero eu non te vou dirixir, eu non te vou controlar, eu non vou marcar como ten que ser esta relación, porque non vou reproducir a relación romántica tradicional e patriarcal. É potente isto. Daquela, a muller libre ten ou seja, provoca algo aí moi brutal, é que eles non che poden atribuir maldade. A muller libre ama, e ama en liberdade, e é bondadosa, porque a bondade é a forma elevada de amor. A muller libre é un ser humano que está en sociedade dunha forma responsable, precisamente amorosa e respetuosa. E desde aí racha co sostén emocional do patriarcado.